presidente, hace un año y 5 días que estábamos inaugurando este bonito, modesto pero tan bonito centro de interpretación de los centroídos del ruido de Mugares, que se hizo gracias a la colaboración de la Diputación de Orense, gracias al compromiso personal del presidente José Manuel Baltar, que tan pronto yo propusimos, no dudó ni un minuto en poner los medios para que pudiéramos reformar completamente esta antigua escuela y convertirla en lo que se ve desde que está a disposición de todos los vecinos. O sea, o protagonista e o entroido de toda a provincia, pero non quería deixar de agradecer a agrupación, a Asociación de Mulleres Rurais, que o se temos en clase de súa presidenta, que recuperou o entroido, porque o entroido de Mugares ten máis de 100 anos de tradición, pero é verdad que se perdeu na oscuridade dos tempos, pasaron moitas cousas en 100 anos, pero este ano 23 cumplimos 20 anos de recuperación dos traxes de señoritas e labardeiros, e foi no ano 2003 hai 20 anos que volveron a salir as rúas do Moreiro e de Mugares, por tanto, quero felicitar a Mulleres Rurais e a todos os veciños de Mugares por recuperar esta bonita tradición. Felicidades. E tamén, como non, convidamos a todos a celebrar o Entroido de Mugares este ano 23, que ademais colabora a Comisión de Festas de Mugares, que a Asociación de Mulleres Rurais de Mugares será o martes entroido como sempre, tradicionalmente. Sei que temos montado unha festa moi bonita con pulpeira, con desfile tradicional, con as señoritas e labardeiros, e ademais teremos, ademais do entroido de Mugares, tamén o 25 sábado, un entroido no Concello de Toén, que a colaboración das asociacións, das comisións de festas de Mugares, de Toén e de Moreiras, para facer un entroido grande tamén no Concello de Toén. Gracias a todos por vir. Moitísimas gracias, presidente, por contar con Toén. Moitísimas gracias por acompañarnos hoxe, por vir hoxe e por ter a Toén ser presente. Moitas gracias. Perdón,